sabes que, oiche, xa sabes que era bo rapaz. O que pasa que a xente, sabes que a xente, pois, como levaba os pelos largos e tal, pois, oi, a xente falaba e tal. Se fora ben vestido, seguramente que non sabía de facer tantos comentarios e tal, pero bueno. Ou se fora un fillo de puta, enténdese o que che quero dicir, pero con eso de que levaba o pelo largo, xa sabes que eu con eso non teño problema. Xa sabes ti que nos pueblos pequenos como este, a xente dalle por falar, e sabes que están falando e falando e falando, e empezaron a decir que lle gustaba andar detrás dos pícaros. E que queres, macho, echa así, a xente. E co mal, sempre está na boca de quen fala. E logo ese tal suso de quen viña sendo. Non tiñan os primos que andaban tamén a baixura como nós? Ese viña sendo o fillo de Pepe o ebanista, que sabes que sempre estaba todo ben. Dicía a muller unha cousa, estaba ben, dicía o fillo unha cousa e estaba ben. Ou non sabes de quen che estou falando? Si, home, si, eu ben sei que era Pepe Banista. Era un tío máis tranquilo que la hostia, macho. Joder, é moi tranquilo. Tamén é que a mãe de Suso preocupábase máis por ele, porque, oye, sabía que era un rapaz bastante complicado. Xa de pequeno os profesores non podían con el porque era un rapaz bastante protestón. E logo este tío non sería un pouquiño, xa sabes, porque non, que sepa non se recorda moza ninguna. Ti ben sabes que había moitas rapazas. Estaba a María, estaba a Marta, pero estaba a Madalena, que entre os dous entendíanse bastante ben, O que pasa é que en toda aquela tropa que andaba por ali, non lles deixaban a eles nese momento, a ver se me entendes, tratar o asunto entre eles. Home, non o iban seguir. Como ben que falaba, era normal, falaba moi ben. Falar falaba ben, Pero eu ainda non sei se te acordas cando foi á Feira dos Santos, vai a Cristo que amañou, macho, Tirou todos cantos petrechos había por ali. Bueno, as de Dios amañou ali, macho. Parecía que estaba endemoniado. A veces dabanlle rautadas. Tú non lembras ben aquela vez que desapareceu e naide supo del. E despois apareceu outra vez dicindo cousas que non teña nin sentido, macho. Flipando aí, eu non sei, bueno. Meteríase algo, porque... Ai, cho, parece mentira de ti, macho. Como dices eso? Iba moi hippie, macho, pero eu nunca lo vin borracho, ni lo vin bebendo viño, ni nada. Tamén a festa que iba, corría o viño por todos lados. Aí xa se sabe, non? Porque andaba detrás dele. Todo Dios detrás dele e dice, por que me queres, Andrés? Por interés. E logo non te acordas na romería que era, e veña corre viño, e todos tajados, e veña peixe, e veña peixe, e veña peixe. E logo toda aquela tropa mariñeira, home, eu creo que tamén tiría algo que ver. Non creo que fora todo cousa dele. Mira, para a festa está todo o mundo, pero despois os apuros pasounos el sol. E ti pensas que lle valeu a pena a este home tanto tormento? Mira, tengo que pasaron a chea de tempo, pero ahora tenche máis monumentos que Franco. Hostia, si non os ten, me cago en Dios. Bueno, levas toda a tarde falándome de Suso. Suso aquí, Suso lá, Suso pa aquí. Pois agora faz o favor, e por que non lle vas facer unha visita por aí? Fai unha visita, polo menos. Claro, aparte de min ese cáliz. Eu nese personaje confío moito e respétolo moito. Pero eu con toda esa bichicomada que hai aí, que non fan nada, viven á costa dele, están rascando o carallo, eu paso. Se Suso volver á casa e se encontre con todo ese paripé que ten aí montado, vouche dicir unha cousa. E va haber hostias para todo María Santísima.